A Casa do Concello de Cuntis ven de someterse a un profundo lavado de cara. O consistorio foi obxecto dunha reforma integral que se traduce nunha mellora estética e enerxética. Os traballos consistiron principalmente da mellora da fachada, o aislamento térmico desta fachada e a colocación dunha fachada de cerámica, como ben dixo o director de obra, que permite un aillamento de toda esa fachada, sobre todo contra o frío, o calor. Tiñamos humedades dentro do Concello que con esta actuación desaparecen, e sobre todo tamén permiteu que esta fachada, que antes era unha fachada blanca totalmente oculta, permita que hoxe... A remodelación foi financiada con fondos do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra das anualidades de 2019 e 2020, conta cun investimento de 50.000 euros. As ventaxas que ten o Plan Concellos, que non é a administración que aporta os cartos, non é ela quen decide, son os propios alcaldes os que deciden onde queren invertir e as necesidades que teñen os veciños e as veciñas do seu municipio. Neste caso, aproveitando a inversión do Plan Concellos 2020, pois se foi unha reforma ansiada, que sei por parte do alcalde que era ansiada, darlle un lavado de cara e modernizar o edificio da Casa do Concello, e a verdade é que quedou xenial. Logo desta actuación, o alcalde avanza xa algunhas das obras previstas para os vindeiros exercicios, a acometer tamén con fondos provinciais. Vamos a continuar aquí neste entorno ca mellora desta praza, ese edificio que temos hoxe que vamos a dedicar a vivendas sociáveis, e no seu baixo van ser as oficinas dos servicios sociáveis do Concello, que se está terminando tamén de preparar con fondos do Plan Concellos, e toda esta zona vai nuns anos vai a efectuarse un cambio importante. De media, o municipio de Cuntis recibe uns 600.000 euros ao ano procedentes do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra.